Pues mira, eu entendo que si vas pagar tú as festas do pueblo ahora que eres millonario, se queres meter tú unha orquesta, tú, o que queiras, sabes? Se queres traer a Lady Gaga para levar a Santa, que veña, que traiga bragas, porque don Antonio, cuidado, quer dicir, é moderno, pero... A ver, eu non penso ser o típico emigrado retornado das Américas que ven aquí ciscando cartos a esgalla, chuleándose, non. Non entrache chuleándote, non. No, que va, chuleándose nada, o Ferrari e a rapaza, non é chulearse nin nada, unha cousa normal, habitual. Vamos a ver, Delmiro, sempre foi típico foi típico tradición na provincia de Ourense, cando ven o retornado de México con cartos, que paga as festas. Eso é unha tradición de toda a vida. Aí sí. Pois que vos quede isto ben clarito, o que gañei no eu co meu esforzo, pasando calamidades por medio mundo, mentres vos quedabades aquí na casa rañando a con tontoxo. Diso nada, non hai un peso para as festas, punto! Pero nos que che fixemos a ti, que le polles? Bótome a ti como un jabalí, Eu empecé aí, pegando solas de calzado, e mirad agora, teño un emporio, e mentres tanto vos que fixestes? Fomos facendo cousas. Mira, por exemplo, mira, que o vin aquí. Aquí o temos, como estás? Eu ben. Cantos anos, medroucho bigote. Eras un pequeno daquela, xa tiñas bigote. No. Acórdome perfectamente del Francisco da Cañota. Francisco da Cañota, como empezou este home? Recollendo esterco. Sí. E que fai agora? Empezou recollendo esterco, pero ahora cambiou. Ahora está recollendo xurro. Ten máis liquidez. Non debes. Pode sentar. Dame nada. Pepe, sodes todos uns losers. Luso que? A mí non me chames portugués, non me chames portugués! Luso que é luso? Portugués, luso! Vai, Ahora rime. Ai, xa que conocía. A emigra...